As axudas e achegas de fondos públicos a banca e as caixas de aforro deben de supor en todos os casos, non só no caso das caixas de aforro, a participación por parte do Estado no capital destas entidades nunha proporción directamente proporcional ao montante das achegas e, por tanto, tamén nunha participación nos órganos rectores destas entidades na mesma proporción, cunha finalidade básica, que o control público permita verificar que estas achegas públicas contribúen á restauración do fluxo de crédito, que é o principal problema que estrangula a recuperación económica, o principal problema que padecen multitude de particulares, multitude de autónomos, multitude de pequenas empresas. Por lo tanto, os poderes públicos teñen que fiscalizar que a liquidez se destina a dar crédito a particulares e a empresas, non a inxectar estas axudas nos circuitos especulativos. Pero, en segundo lugar, entendemos que con esta reforma se deben de fixar criterios estrictos sobre o réxime de percepcións dos directivos das entidades. Criterios que deben de contemplar os seguintes puntos. En primeiro lugar, establecer un teito salarial para os directivos congruente, covixente, para os altos cargos do sector público. En segundo lugar, asegurar a total transparencia no réxime retributivo, polo tanto, os contratos deben de ser públicos. En terceiro lugar, establecer un estrito réxime de incompatibilidades para os directivos que teñen que ter adicación exclusiva. Polo tanto, non compatibilizar o seu traballo de alta dirección a entidades de crédito con outras actividades tamén remuneradas. En cuarto lugar, se deben de prohibir taxativamente as blindaxes nos contratos de alta dirección. En quinto lugar, se debe de ordenar o reintegro das cantidades cobradas indebidamente por os directivos e, en sexto lugar, se debe de impedir o reparto de dividendos en tanto non se devolvan as axudas públicas. Estos son os eixos básicos, os eixos fundamentais da reforma da legislación estatal en materia de ordenación do sector bancario que o Bloque Nacionalista Galego comprométese a trasladar de inmediato unha vez constituídas as novas cortes celebradas as eleccións xerais. Pero en calquer caso, hai antigos directivos que se xubilan, en fin, con cantidades escandalosas. Hai directivos que aínda están no organigrama con contratos e compensacións de luxo asiático, e hai directivos ao frente da nova entidade do banco, por certo, un banco que hoxe é de capital mayoritariamente público, con contratos absolutamente opacos. Eso é o que está a suceder. Por outro lado, os gobernos inxectan capital público na banca e renuncian a calquer tipo de control público, inentendível para calquer persoa. Consecuencia de todo isto é que nin flúe o crédito, permiten que sigan, e hai que decirlo así, atracando a millóns de persoas a través de comisións abusivas. Cada vez aumentan máis as comisións pola xestión da conta, pola xestión da tarxeta, e, por suposto, os gobernos permiten, toleran a existencia de salarios, bonus, todo tipo de prebendas para esos directivos da banca en xeral, da banca galega en particular, que teñen esa xestión tan catastrófica que leva a necesidade de que se inyecte a súas entidades cartos públicos. Bueno, frente a esta evidencia, e dende logo pola presión social, Goberno Central, Goberno Galego, Partido Popular, Partido Socialista, láyanse, fan que fan, aparentan tomar medidas, piden devolucións, en fin, de as indemnizacións recibidas por algúns directivos. En esencia, fan que fan, pero facer de verdade non fan nada, non? Fan algo habilidoso, non? Que é dirixir a ira popular contra os directivos caídos, contra os caídos, non?
contra os que están, dende logo, no. Desviando, naturalmente, a atención de onde están as causas do problema e que medidas habería que tomar para corrixilas, no? Polo tanto, Partido Popular e Partido Socialista, Goberno Central e Goberno da Xunta, pois en lugar de tomar algunha medida para corrixir as cousas, limítanse a intentar frear a oleada de indignación popular desviando os tiros para onde sea, menos para onde hai que poñer os tiros, que nas responsabilidades políticas, non?